fala xorden a primeiros do pasado século XX nunha Galiza onde a maioría social se expresaba en lingua galega, mais o idioma propio do país estaba absolutamente secundarizado, non? En relación ao español. Non estaba presente no ámbito administrativo, no ámbito político-institucional e, desde logo, non estaba presente no ámbito escolar. Non tiña tratamento pedagóxico, non se usaba como lingua vehicular, non se usaba para ningún tipo de actividade dentro do que eran as actividades educativas e pedagóxicas e, ademais, se aprendía na escola que o galego era dialecto, non era lingua, que o galego non servía ou era un idioma únicamente reservado para usos coloquiais, chocalleiros, familiares, iso sí, na casa podemos falar, pero no patio do cole non, nas aulas non, e así podríamos dicir que case o 100% da poboación saía con ese estigma lingüístico inoculado. E as escolas de ensino de Ángel Casal quixeron ser nunha medida moi humilde, porque foron unha escoliña na Coruña e durante un período moi pequeno, pero quixeron ser unha especie de vacina ou de alternativa a ese estado terrible de marxinación. En vez de mellorar, imos bastante para atrás. Xa non só no ensino e a nivel social estamos como estamos, polo cal, por moito esforzo que fagan algúns profes e as familias, moitas veces, ao socializar as crianzas entran na escola e van perdendo esa lingua. No ano 2010 aprobouse un decreto, o decreto mal chamado de plurilingüismo, que acarretou un grave retroceso da presenza da lingua galega no ensino. Durante os 40 anos previos, houbera un aumento progresivo do galego, aínda que insuficiente para a súa normalización. Mas a partir deste momento, o retroceso é brutal. De feito, hai autores como Mario Herrero Baleiro que indican que se pasa dunha política eutanásica a unha política homicida contra o noso propio idioma. Ti como a mestra, eu si son mestra dunha aula e o porcentaxe de alumnado resulta que maioritariamente castelán falante, eu teño a obriga de dar aulas para o grupo en xeral en castelán. Tamén tendo en conta todas aquelas outras linguas que haxa na miña aula, as cales me teño que dirixir a esas crianzas en galego ou noutras linguas. Non falo de infantil. Por outra parte, temos no ensino primario. No ensino primario temos que se pasou dun mínimo de 50% de horas leccionadas en lingua galega a un máximo de 33% nos centros educativos mal chamados tamén plurilingües. Outra medida que se fixo foi que se prohibiu o uso do galego nas materias do ámbito científico e tecnolóxico, que precisamente son aquelas que teñen máis prestixio, non? Até, inclusive, o goberno do Partido Popular inventou o PIN parental lingüístico, ou sexa, que a planificación lingüística dun centro educativo, en vez de atender a criterios científicos para que o alumnado atinxa unha competencia boa en todas as linguas, pasou a idea kafkiana de que cada pai ou nai escollese a lingua coa que tiña que falar o profesorado. O contexto político-cultural é un contexto conservador, desde o punto de vista político, desde o punto de vista quen ten os controles sobre a sociedade galega, son empresarios e a administración central, son partidos turnantes, recordemos que estamos nas dúas primeiras décadas en que os turnantes todavía resolven desde Madrid, a través do caciquismo político, compra de votos e control, o control conxunto da sociedade galega. A sociedade galega é probablemente nun máis dun 80%, é unha sociedade moi ligada, moi pegada ao chan, ao territorio, á agricultura e aquilo que se deriva, a agricultura e a gandería e efectivamente aqueles elementos de transformación económica, pero que están ligados á agricultura e á gandería. Queda un resto apreciable, pero reducido para reductos urbanos e para a industria urbana, que se concentra fundamentalmente en Ferrol, en A Coruña, en Vigo. O contexto no que xorden as escolas do ensino de Ángel Casal na Coruña no ano 23 é dunha
Galiza que emigra masivamente a América, aínda, dunha Galiza que ten unha porcentaxe aínda moi considerável de poboación vivindo e traballando no mundo rural e mariñeiro, relativamente pouco industrializada, cunha presenza aínda flaca do proletariado e do fenómeno industrial. É unha Galiza mal comunicada en xeral, con unhas deficiencias infraestructurais grandes. É unha Galiza, no sentido educativo, pedagóxico, pois sometida a un sistema realmente sorprendente visto desde hoxe, non? Que é que a lingua propia, a cultura propia, os coñecimentos da historia, da xeografía, das ciencias, etc., de Galiza están totalmente ausentes e mesmo prohibidos expresamente, en certos sentidos, no sistema educativo, de maneira que o 100% da poboación que lograba escolarizarse, que non era ni moito menos o 100% da poboación en idade infantil, pois sufría, padecía un sistema educativo que podía ser máis ou menos eficaz na alfabetización, na transmisión de coñecementos, pero desde logo tiña unha carencia total e absoluta a respecto da realidade, do entorno, da identidade, diríamos, coa que accedía o sistema a inmensa maioría dos nenos, vilegos, rurais. Cando nacen as Irmandades da Fala no 1916, nacen nunha cidade, a Coruña, que vai a sumar dúas tradicións sin as que non se pode explicar o nacemento das propias Irmandades da Fala. Por unha banda, o republicanismo, movimento progresista, reivindicativo dunha república no ámbito español e naturalmente tamén a nivel galego, e un galeguismo que xa arranca no último terzo de maneira moi explícita do século XIX. Figuras como Manuel Murguía, Francisco Tetamanzi, Carré, María Miramontes, o caso de Elvira Bao, etc., a inicios dese século XX van marcar o día a día da Coruña, cada un ao seu nivel, cada un coa bagaxe que traía, e van a dar lugar a unha esplendorosa nova etapa do galeguismo. Ese é o escenario, non? Un escenario de galeguismo, de familias con unha inicial conciencia política de que o país merecía unha escola en galego, merecía, cando menos, un estatuto de autonomía. Estamos falando da ditadura de Primo de Rivera, non? Cando menos eso, non? E cando, sin dúbida, había unha perspectiva de unha organización federal do Estado español. No cambio de século, do XIX ao XX, o principal movimento social que se presenta na Galiza é o agrarismo. O agrarismo estaba composto moi maioritariamente por labregas e por labregos que eran monolingües en lingua galega e que entendían que estaban alonxados do ensino porque efectivamente pensar, formarse, era perigoso para un Estado e para un sistema político que estaban desafiando con súas legítimas reivindicacións. Iso é o que fai que efectivamente desde unha posición netamente galeguista se reivindique unha escola en lingua galega que xa co nacimento das Irmandades da Fala a partir de 1916 eclosiona como o grande proxecto xunto á reivindicación da autonomía para Galiza daquel galeguismo, daquel nacionalismo galego. Nós, como militantes da lingua, pois sabíamos que había cousas que eran imprescindíveis para que unha lingua pudese sobreviver. E unha delas é que a súa comunidade lingüística estexa formada completamente. Se non hai falantes completadas, que sexan capaces de desenvolverse en galego en todos os ámbitos da vida, que sexan competentes para falar en galego en todos os ámbitos da vida, dificilmente a lingua poderá sair do perigo de extinción, non? Porque non é útil, non pode ser utilizada a todos os niveis. Entón, nese sentido, sabíamos, sen ningún xénero de dúbidas, que a única maneira de garantir isto era coa escola. Só escolarizando en galego, só atravesando a etapa formativa en galego,
as falantes podían estar completadas na súa lingua e desa maneira, polo menos, colocar unha das pezas que considerábamos imprescindíveis para salvar a lingua. Non é a peza que vai salvar a lingua, a escola, mas sí que é moi difícil que a lingua poida sobreviver sen un sistema educativo propio. O proxecto educativo Semente naceu no 2011, un pouco a partir de un proxecto social que naceu por unha necesidade que había, unha necesidade de educar as nosas fillas e fillos no noso idioma. Non queríamos que se perdera a lingua e non estábamos dispostas a que as nosas fillas a perdesen. Entón, naceu un pouco aquí de Asentado Pichel, un grupo de xente empezou a ter esa inquedanza, convocaron unha reunión con todas as socias colaboradoras que tiñan interese nese tema e convocaronnos unha reunión e a partir de aí empezamos a traballar nel, non? E o que queríamos é que, por lo menos as nosas crianzas, a idade de empezar a falar, que é aproximadamente os 2 anos, tiveramos unha posibilidade de que foran quenes de manter a súa lingua materna. Nunha situación social onde a lingua galega está en risco de extinción, especialmente nas cidades, víamos que a única forma de contrarrestar esta presión para que as crianzas deixen de falar galego era a autoxestión. É dicir, escribirmos nós a nosa propia historia, que a sociedade máis consciente deste problema pasase da teoría á acción. Entón, a través dunha serie de primeiras reunións, vimos que había precedentes ao longo do planeta e, sobre todo, que había unha enerxía aquí, naquela altura, que facía que nós mesmos, nós mesmas, pais, nais, activistas, nos enfrontásemos á historia deste xeito, creando a nosa propia escola. Nós sentímonos herdeiras da nosa propia tradición histórica. Non consideramos que estexamos a abrir ningún camiño. Simplemente estamos a camiñar por un trillo que xa foi trazado moitos anos atrás, non? Polo noso propio povo, ou seja, o noso propio povo sempre se autoorganizou, sempre autoxeriu as necesidades que lle eran negadas por parte das institucións do Estado ou que considerou que tiña que xerir autónomamente, e tamén a nivel educativo foi así. As irmandades viñan falando da cuestión da necesidade de galeguizar a escola desde o minuto 1, pero o sistema escolar estatal español era absolutamente castelanizado, absolutamente españolizado nos seus contidos e en todo, non? Desde a creación das Irmandades da Fala, desde a súa orixe, xa en 1916, cando se publica o primeiro número de A Nosa Terra, o voceiro, o boletín das Irmandades da Fala, a demanda dun ensino galego e dunhas escolas de ensino galego están presentes. No editorial do primeiro número de A Nosa Terra, Antón Vilar Ponte, que escribe aquel seu primeiro texto Na Nosa Terra baixo o título coa bandeira ergueita, xa reivindica esas escolas que terían que estar chamadas para dar lugar á creación de futuras xeracións de galegos e de galegas que foran vertebrando unha Galiza autónoma, unha Galiza co tempo soberana. En 1923, en febreiro, máis ou menos, febreiro-marzo, a Casal promove esa idea e aproba a Irmandade da Fala da Coruña. E vai tardar case un ano por en marcha. Pos en marcha xa no mes de maio do ano 24, en plena ditadura de Primo de Rivera. Hai un cambio aí do contexto político que condiciona moito a vida, a trayectoria desta escola. E ten moito que ver tamén con un intento por parte de Casal de desfacer ou de rebaixar o nivel de tensión que existira no seu do propio movimento nacionalista, do propio movimento das Irmandades, que rompera traumáticamente na Asamblea de Monforte en 1922. Por un lado quedara a Irmandade da Coruña, que era a máis numerosa e a máis activa seguramente, e por outro lado quedara toda a outra constelación de irmandades creadas alrededor
da ING de Vicente Risco, non? Con Risco como conselleiro supremo e tal. Entón, aí houbera unha tensión moi grande, e Casal concebiu a iniciativa das escolas, por un lado, para poder exemplificar que se podía ter unha escola moito máis sensible, moito máis acolledora da cultura e da lingua galega, e que os nenos sairían mellor preparados así, que no sistema educativo vigorante, tan discriminatorio, e por outro lado quería ter unha iniciativa que fose, diríamos, tan bonita, non tan fermosa como é conseguir roladas de meniños que non tuvesen diglosia, que non tuvesen autoodio, que non tuvesen tal, e chamar a arroupar, diríamos, esa iniciativa a todos os sectores que acababan de vivir un enfrentamento así un pouco fratricida, non? Pensadores como Xoán Vicente Viqueira, o propio Vicente Risco, e a través das páxinas da revista Nós sabemos desas teorizacións, van modelando o que deberán de ser esas escolas de ensino galego. Finalmente, aquelas escolas nacerán na Coruña en 1924, a partir de que xa quedaron vertebradas, xa quedaron modeladas a partir de 1923, e entre 1924 e 1930 desenvolverán aulas centradas no propio país, onde a lingua e literatura galega, a historia e a xeografía estarían presentes. Nace o proxecto das escolas que se materializa, desgraciadamente, nunha única escola. O sea que iso, que sempre me gusta distinguir entre o proxecto, que era a intención, e a realidade histórica, que é dura, pero que non podemos agachar, que era unha única escola sin un mestre titulado. O sea que Anxo Casal non era un mestre titulado. A idea que ten Casal ao crear a escola é que sexa unha escola que emprega o galego, non pode facelo pola lei, pola legislación que estaba entón vixente, non pode facelo, diríamos, como unha escola monolingüe en galego, ni moito menos, ten que practicar a norma oficial que é que o ensino é por regra en castelán, pero a través da lectura de textos, a través das cantigas, a través de excursións onde se emprega o galego para explicar cousas e tal, o galego gañaría, diríamos, unha presencia dignificadora. Entón, a primeira gran característica das escolas é o emprego do galego, non en exclusiva, pero sí como, diríamos, unha lingua dignificada e con certos usos pedagóxicos docentes. A inmersión lingüística parte dun principio que debería orientar todas as políticas públicas, que é a equidade, a compensación das desigualdades. Na nosa sociedade coexisten dúas linguas. Son dúas linguas que teñen diferentes estatus e tamén diferente presenza social. O ámbito educativo debería compensar a desigualdade existente, quer dizer, nas primeiras etapas debería promocionar precisamente a lingua que ten máis dificultades de aprenderse e de utilizarse. Desta maneira, o que garantimos é un multilingüismo aditivo, ou seja, ademais de que as crianzas aprendan a lingua galega, aprenden outras linguas como o inglés, a lingua castellana ou inclusive máis linguas no ensino secundario. Por tanto, aquí o que falamos é de sumar coñecimentos, en contraposición ao modelo actual, que é un modelo subtractivo, quer dizer, que resta coñecimentos e o peor de todo, non? Na nosa propia lingua, non? Nos tíamos claro que a lingua teña que ser o eixo vertebrador, porque de facto foi esa a razón que nos levou a construir a semente. A semente, unha vez que asentou as súas bases e comezou a andar, tivo que irse nutrindo de outras cuestións, porque a lingua só non era suficiente para completar o seu proxecto educativo. Entón aí tentamos beber de fontes de diferentes pedagogías transformadoras e de esquerdas que se deron ao longo da xeografía do planeta. As persoas que estamos ali nese primeiro momento que tíamos claro os principios que queríamos, non? Queríamos unha escola
que fora en galego, con esa visión internacional. Queríamos unha escola laica, unha escola feminista, que tivera moi presente a nosa realidade como pobo, que tivera un contacto importante coa natureza e con o noso contexto próximo. Entón, creamos como unha serie de principios que todas as sementes que quixeran aderirse ao proxecto e nacer no noso país, porque a nosa idea sempre foi crear un proxecto a nivel nacional. A semente de Compostela foi a primeira, naceu por nunhas condicións e nun contexto que non era exclusivo de Compostela, obviamente, é un contexto galego, non? Entón, as mesmas necesidades que sentían as familias de Compostela, pois comezaron a sentilas ou comezaron a partillalas familias e militantes de outras cidades da Galiza. O proxecto en Compostela non naceu das familias, naceu da militancia pola lingua. Non había familias inicialmente cando naceu o proxecto, mas unha vez que o proxecto se estableceu e se asentou, houve moitas familias que sentiron que a semente era a única posibilidade de garantir que as súas crianzas, polo menos na primeira infancia, non perdesen a lingua materna. Comezamos no 2013 sen ter local, simplemente montando unha asociación para poder empezar a facer eventos e recaudar fondos para asumir algún local. Buscamos moitísimos locais, pero como unha das condicións que non se podían obviar era ter horta, un mínimo de horta, levou unos 2 anos a topar este local. A Semente Trasancos críase en 2013 tamén coa necesidade de familias que teñen crianzas en idade de escolarización, o medo de perder a lingua e a cultura propia. Ahora xa levamos casi 9 anos deste percorrido e o que empezou con só unha escoliña de infantil, ora conseguimos asentar tamén a escola en infantil e tamén en primario. Temos un local propio que acadámoslo gracias a un goteo onde participaron a nivel da Galiza moitas persoas poñendo o seu graíño de area para que isto fora posible. A semente de Lugo naceu, como todas as sementes, da necesidade que tiñan varias familias, mesmo que sentían que había nesta cidade, por moi galego falante que sexa, que é unha das máis, pero non quere dicir que estexa normalizado e moito menos na escola. Pois había un grupo de familias preocupadas porque as súas crianzas puidesen ser escolarizadas integramente en galego, e logo tamén había persoas que en xeral están preocupadas pola conservación e pola continuidade da nosa lingua e que tamén participaron, xa fosen persoas relacionadas coa educación ou non. O primeiro ano, ese 2018, foi moito traballo de difusión, de facer charlas nos centros cívicos para que a xente soubera que ese xerme estaba nacendo na cidade da Coruña, buscar un local. Eu lembro que ían ver distintas opcións ata que atopamos a Cabaniña, que foi en plan, este é o sitio perfecto se podemos conseguir. Todo ese proceso pouquinho a pouco, non tanto de explorar os contactos sociais nos distintos bairros da cidade para ver que masa social se podía conseguir. Despois a parte máis logística de decir, hai un sitio, aquí tivemos a sorte de que a Cabaniña xa fora un xardín de infancia, había unhas décadas, entón, ainda así había que facer adaptacións. Froito diso, no 19-20, puido arrancar. Claro, despois tivemos a mala sorte que no 20 nos chegou a pandemia, pero eso é outra historia. O proxecto da Semente Ourense, das escolas de ensino galego aquí en Ourense, está nos primeiros momentos, non? Xa fixemos unha presentación no mes de outubro. Non somos moitas familias, pero a verdade é que as que estamos son familias moi activas e con moitas ganas, con crianzas de diferentes idades. E estamos, atopamos este local, atopamos unha comunidade acolledora, que é a comunidade de Seixal, unha veciñanza realmente fabulosa, que nos cede este local para comezarmos. Hai 5 anos decidiuse dar o salto ao ensino primario tamén. Iso xa eran palabras maiores porque o ensino primario é obrigatorio e, por tanto, obrigábanos a buscar recursos legais que nos permitisen
situarnos dentro da legalidade, non? Non foi fácil porque a legislación autonómica é bastante restrictiva e bastante complicada. Encontramos as fórmulas como escola estranxeira, paradoxalmente, non? Que é a fórmula que nos permite desenvolver o currículo en galego e traballar curricularmente como nos consideramos que é máis axeitado para as crianzas. Entón, que era? Cal era a ruta direita? 55. Esa non era direita, era pasando por un punto. Sí? Entón, temos que atopar a diferenza porque temos dúas rotas e temos que ver canto leva máis e cal leva menos, sí? Non debemos retirarlle mérito a escola do ensino galego porque probablemente fixose o que se puido, o máximo que se puido facer. Pero ese máximo que se puido facer infelizmente quedou lonxe do que no campo da escola Euskaldun se estaba a facer. É máis lonxe aínda do que no campo das escolas Cataluña, escolas, parte delas, claramente escolas novas, se estaba a facer. Non podía, porque tamén o prohibía a legislación nese momento, ser unha escola coeducadora, porque a legislación obrigaba a segregación, había escolas de nenos e escolas de nenas. E aí fallou un pouco o plan, porque aínda que Casal quería que as escolas do ensino tuvesen sección para nenos e sección para nenas, a sección para nenos encargábase el e despois tivo como axudante o poeta Manuel Luis Acuña, que era mestre, e quixo tamén crear unha sección de nenas na que sería profesora unha militante das Irmandades da Fala que se chamaba Elvira Bau, e non conseguiu, diríamos, número suficiente de matrícula, e entón funcionou, diríamos, máis como unha escola masculina. Despois é unha escola laica. Na época estaba moi vivo o debate do confesionalismo escolar. Foi no período republicano cando realmente se decantou, diríamos, ese debate a favor de posturas propiamente laicistas, bueno, coas polémicas conseguintes, claro, os crucifixos fora da aula, Noriega Varela opoñéndose a retirada do crucifixo lá na súa escola de Chavín e demais, pero Casal quería exemplificar que era tamén posible unha escola onde o respeto exquisito pola conciencia do neno e ou da nena presidise, diríamos, a actividade pedagóxica e, en todo caso, as crenzas ou os adoctrinamentos de tipo religioso quedasen, diríamos, para outros entes ou para outros ambientes, non? A catequese, a parroquia, ou o que fose. E era unha escola, ademais de ser favorecedora da lingua galega e laica, unha escola que partía do particular para ir ao universal, polo tanto, facía un enfoque pedagóxico moi pegado á cotidianidade dos nenos. Nese sentido, aí estaban as excursións, fixeron excursións polos arredores da Coruña para coñecer Betanzos, para coñecer Oza, para coñecer Cambre. Facían tamén, participaban os meniños nalgúnas efemérides que se celebraban na Coruña con moita forza naquel tempo, por exemplo, o Cabo Dano de Curros. Eso facío e non o facían as outras escolas, de maneira que a nosos se nos parece normal ter excursións con rapaces, visitar un museo, pois daquela era moi novidoso. A diferenza con un centro de ensino clásico, que sí que é certo que hai algúns que están cambiando, pero normalmente o básico é que nós chegamos e non temos unha estructura de xornada fechada, super en materias estanco, por exemplo, senón que as crianzas poden decidir que facer en cada momento. Nos ofertámoslle actividades, ofertámoslle cousas que facer, pero iso non quere decir que as teñan que facer sí ou sí nese mesmo momento, que todas as teñan que facer. O mellor, pois hai unha crianza de 2 aniños a que non lle apetece facer o mesmo que fai un de 5, e o mellor hai outra de 2 que sí, que lle apetece facer o que está facendo de 5, pois porque lle chama a atención e está motivada precisamente porque o fai unha crianza maior, non? Para min, que traballei en moitas escolas de diferente calibre, digamos, a grande diferenza, a parte da lingua, que esa é máis aplastante,
é que a crianza é o centro de todo o demais, de cualquier cosa que se traballe, de cualquier proposta da organización do espacio, dos materiais que se crean ou se mercan, de todo. As crianzas son o centro, non é ao revés do que eu, polo menos no meu caso, adoitaba ver, que se pensan cousas e logo se adaptan a esas crianzas. E para min eso é fundamental, é o que dá sentido a esa pedagogía transformadora da que se fala. E unha crianza non está en esa aula todo o tempo, sino cada crianza se levanta pola mañá e ela vai escoller a que ambiente quere ir, porque en todos os ambientes, aínda que hai recantos onde eles poden facer propostas libres, tamén hai unha proposta forte diaria para traballar os contidos desas áreas. Vanse movendo, van circulando libremente, elas escollen a onde queren ir, deciden que proposta queren facer. O día cunha asamblea no que as crianzas falan, din, opinan, se lles lanza propostas e elas, bueno, o lanza a educadora, o lanzan elas, e discútese os conflitos que xurdiron, o que xurdan, as queixas. E logo tamén traballamos por proxectos. Os proxectos nacen dos intereses das crianzas ou dos nosos idearios, non? Pois, eu que sei, pois un ano poden traballar un trimestre as plantas carnívoras, ora como é o 20 aniversario do Prestige estaba traballando algunhas co tema do Prestige, ou poden estar traballando con mulleres emblemáticas ou mulleres significativas da nosa cultura, non? Entonces, o que pretendemos é que sean as crianzas elas mesmas a que sean as produtoras da súa propia aprendizaxe e sean os educadores e educadoras as súas facilitadoras, non? Nos traballamos cos currículos oficiais, tanto en infantil como en primario, o currículo oficial que é aberto e flexible, que proporciona a Xunta, e logo nós o que facemos é contextualizar a nosa realidade, non? Tendo moi en conta a nosa historia, tendo moi en conta a cuestión, por exemplo, coeducativa, e traballando sempre con o noso contorno próximo, é dicir, podemos traballar con animais que hai no mundo, pero nos traballamos a partir dos animais que temos no noso entorno. Queremos que unha crianza, cando salga de infantil, sepa diferenciar un castiñeiro, dun carballo, dunha figueira e dun... Un pouco traballar co que temos ao noso redor, que moitas veces nos vamos a coñecer realidades lonxanas que está moi ben, pero non coñecemos o que temos ao lado, non? Entón, o currículo un pouco recolle iso e logo pretendemos, o que queremos tamén engadir todas aquelas cousas que nos parecen que están invisibilizadas, non? Moitas veces, como toda a nosa historia como pobo. É moito decir, chamarlle currículo autocentrado, non? O currículo era sustancialmente o currículo da escola primaria. Queres decir que os saberes instrumentales que falamos deles, da lectura, da escritura, dos saberes matemáticos, a aritmética básica, o que sí é que haberían de poñer atención a aspectos relacionados coa historia de Galicia, informar dela, haberían de poñer información relacionada coa xeografía, e probablemente coa xeografía local, empezando sempre aí, non? Pero ao mesmo tempo tampouco dispoñemos, outra vez infelizmente, de crónicas que falen de que sale cos nenos a visitar o entorno, a estudiar os peixes, a estudiar a costa. Non temos. No regulamento inicial contemplaban unha ratio máxima, que a nos hoxe nos que damos clase nos parece alucinante tamén, de 50 nenos por aula. Unha pasada, de excesiva. Pero na realidade, as aulas das escolas de ensino, nos aproximadamente 7 cursos que funcionaron, 6-7 cursos, tuveron máis ou menos entre 20 e 40 alumnos. Polo menos son os datos que dá
o que deu Sabela Rivas no seu estudo sobre o mundo educativo e o galeguismo. Entón non eran unhas escolas, diríamos, que estuvesen moi masificadas nese sentido. Quen eran as familias vinculadas ás Irmandades da Fala? Era pequena burguesía. Pequena burguesía e sectores medios, é dicir, profesionais, non? Ligados á abogacía, sinantes, algún médico, seguro, algún agrimensor, digo un masculino, non? En fin, polos oficios fora de casa, non? Claro. E entonces se foron na Coruña. E na Coruña, quen? Pois, ao lado destos, un pequeno sector de comerciantes. Nas bases das propias escolas de Enxer Casal se decía que serían ou terían preferencia para asistir á escola, que era totalmente gratuita, fornecía o material gratuitamente ao alumnado e non había que pagar ningún tipo de matrícula. En primeiro lugar, os fillos e fillas dos asociados e asociadas das Irmandades. En segundo lugar, os fillos e fillas dos socios protectores, que eran aquelas persoas que pagaban voluntariamente unha cuota anual para soster a iniciativa. E, en terceiro lugar, aqueles nenos e nenas que, sin ser fillos nin de membros das Irmandades nin de socios protectores das escolas, residisen, diríamos, na zona de influencia. Estamos a falar dunha escola situada en pleno casco vello da Coruña, na zona do Rego de Auga, María Pita, Rúa Real, etc., e que tuvesen, diríamos, circunstancias ou unhas condicións sociocomunitarias e sociofamiliares humildes, que non puidesen afrontar, por decirlo así, o pago de outro tipo de escolas. E entón o alumnado estaba formado por eses tres segmentos, diríamos, infantis. Financiábanse coas aportacións da Irmandade da Fala da Coruña, a que pertencía a Casal, con unha cuota que pagaban socios, e aí é onde xogaban as escolas ese papel de intentar rebaixar tensións, enfrontamentos que houbera no seo do nacionalismo, porque efectivamente van participar como socios protectores tanto militantes da Irmandade da Coruña como militantes da IRG, o propio Risco é cotizante, nese sentido. E tamén había unha especie de achega que non era en metálico, non era diñeraria, senón que era en especie. Por exemplo, a escola necesitaba pupitres, necesitaba bancos e tal, e había carpinteiros, había pais de nais de alumnos da escola que fornecían de xeito gratuito ou cobrando, en todo caso, nada máis que material, non a man de obra, ese tipo de material. De maneira que tamén tiñan, en certo sentido, algúns elementos, podíamos dicir, autoxestionarios, que estaban moi na onda de outro tipo de escolas que había tamén na Coruña, promovidas por entidades máis ou menos directamente vinculadas co anarquismo. A Semente é un proxecto asociativo autoxerido. Isto que significa é que todos os membros da comunidade educativa, sexan familias, sexa o propio alumnado ou mesmo tamén militantes ou activistas da lingua galega, colaboran e participan democráticamente na tomada de decisións. A Semente é un proxecto popular ou comunitario, non ten diferentes nomes ao longo do planeta. Quer dizer, a Semente non é considerada unha institución pública porque non está administrada e financiada polo Estado, mas só por iso, porque por demais o seu servizo sí que podería ser considerado un servizo público. De facto, a Semente é fruto dunha demanda popular, dunha organización do povo que decidiu xuntarse, resolver un problema, unha carencia que nós tiñamos en relación á lingua. Como de facto fixo tantas outras veces, non? Quer dizer, a dicotomía entre público e privado é un falso debate que nós tentamos quebrar desde o primeiro día que naceron as sementes e até hoxe. La problemática que existe en Galicia es ridícula comparada con la que existe en Euskal Herria en torno a esa misma cuestión, ¿no? Nosotros, evidentemente, tenemos, como te he comentado antes, somos 113 ikastolas repartidas por toda Euskal Herria y escolarizamos en torno a 60.000 alumnos.
somos más o menos el 17% del sistema educativo, entonces nuestra presencia es muy amplia, ¿no? Y ese debate sobre lo público o lo privado es una dicotomía que nosotros creemos que tiene que ser superada. Ahora mismo está en marcha la futura ley educativa de la Comunidad Autónoma Vasca y nosotros creemos que es una buena oportunidad para una posibilidad de confluencia. Una confluencia que tiene que partir de un elemento fundamental para nosotros. Y es que la titularidad del centro no tiene que determinar si ese centro es público o no. Nosotros tenemos otro modelo público en el cual entendemos que los centros que no son de titularidad de la Administración, que son cooperativas como son los nuestros, pueden llevar adelante el servicio público educativo y pueden ser considerados en cierta medida como públicos. Eu como cidadá e como nai, pues igual é un pouco extremo como vou dicir, pero desexaría que non fosen necesarios os proxectos semente, non? Desexaría que todas as crianzas do país puidesen escolarizarse no momento que considerasen as súas familias e que o seu dereito a medrar en galego pues fose garantido. Pero desgraciadamente pues, o que vemos nas rúas é que non é así, é que as crianzas pues, adquiran a súa primeira lingua na casa das familias galegofalantes, pero en canto poñen o pé no xardín de infancia, pois eso pouco a pouco vaise perdendo. Bueno, un pouco a pouco é un pouco eufemístico porque ás veces é cuestión de semanas. Entón, bueno, non se trata tampouco de afastar as crianzas de ningún idioma. Sabemos que van a adquirir esas competencias en español e probablemente en moitísimos outros idiomas. A mágoa é que se non facemos un esforzo social e colectivo para que esas mesmas capacidades se manteñan en galego e se conserven e se melloren e se sean as mellores posibles, pois non hai outros estamentos a día de hoxe que o consigan. Entón, bueno, pois como en outros aspectos da vida, cando as estructuras que temos na democracia non funcionan, pois é a xente desde abaixo a que ten que pular porque sexa así. Muitas veces se pode dicir, semente é un proxecto elitista, non? Sí que é certo que hai que pagar unhas cuotas, coas cuotas que pagan as familias por cada crianza non nos chega para manter o proxecto, non sería sostible se non houbera detrás toda esa militancia, toda esa xente que vai ás feiras, que vende material, que fai xantares, eso, o sea, semente non sería posible se non houbera esa militancia detrás. Entón, hai familias, nós o que non queríamos era que solamente puderan ir as persoas que tiran un poder adquisitivo determinado. Por ese motivo, hai familias pues, que pagan €1, hai familias que pagan €200 en función do que poidan. Non hai ninguén que confisque, digo, cada un ao inicio do curso dice o que el ou ela pode pagar, non? E o que se fai é as familias que pagan menos porque non poden pagar a cuota, pois pagan en traballo, non? Que é tanto máis importante, porque se nós moitas veces tiveramos que contratar a alguén para desenvolver ese traballo, ou unha empresa seríanos moito máis caro. As escolas do ensino funcionaron desde o curso 24, ainda que se inauguraron case ao final, en maio, ata o curso 29-30. No curso 29-30, Ángel Casal, que facía parte do grupo da Irmandade da Fala da Coruña, que apostou por confluir co republicanismo coruñés nunha plataforma política para derrubar a ditadura e para derrubar a monarquía, que era a ORGA, a Organización Republicana Galega Autónoma, quixo pôr en marcha, como unha especie de portavoz dese movimento de oposición á dicta blanda e á monarquía, un xornal diario, que se chamou El Momento. Dese xornal só deron saído 14 números. O director aparente era o propio mestre da Escola do Ensino Galego, que era Manuel Luis Acuña, da Pobra de Tribes, pero creo eu que o director realmente fáctico era Antón Villar Ponte, que era quen tiña realmente experiencia de xestión dunha cabeceira. A Casal fallaronlle apoios prometidos, é a expresión que ele utiliza en alguna carta para explicar a debacle que supón este xornal, e as débedas, o enfado de Casal
xente que lle prometeu anuncios, publicidade, artigos e que finalmente non colaborou, fixo que tomase unha decisión que hoxe nos parece así moi drástica, pero que realmente acabou sendo moi beneficiosa, que foi trasladar a súa empresa, o seu negocio editorial, a Compostela. Ao pechar a editorial Nos en Coruña e trasladar a Compostela, tamén pechou a escola. O mestre Manuel Acuña marchou tamén da Coruña e acabou de escolante de mestre en Tribes, en Ourense, e Casal en Compostela nin ten un local axeitado, nin ten seguramente a tecla, diríamos hoxe, a tecla mental, de facer algo parecido. Entre outras causas porque no lote de reivindicacións deses sectores progresistas que ven a través da Orga, ven a través do Partido Radical de Lerroux nese momento, que ainda non degenerara tanto como degenerou despois, ou dos sectores vinculados á reorganización do nacionalismo das irmandades, ou outros máis que podía haber, xa tiñan, diríamos moi claro, que un dos cambios que tiña que traer o cambio de réxime, a República, era que a escola tiña que deixar de ser tan hostil e tan impermeable á realidade de Galicia. Entón, creo que Casal tamén comprendeu que seguramente no período do 30-31 polo que había que empuxar non era tanto por crear escolas de ensino galego como que crear el no ano 23, como conquistar que todo o sistema escolar público adoptase, diríamos, o bilingüismo oficial, se abrise as asignaturas, logo as materias relacionadas con Galicia, etc. Houve nada máis unha escola do ensino galego, escola privada, pero xa desde os anos 20, e naturalmente durante o tempo da República, non sabemos cantos mestres e mestras, pero non eran 4, non eran 40, eran máis os que deixaban respirar a lingua galega na escola. No Estatuto de Autonomía, plebiscitado en xuño de 1936 na Galiza, no título cuarto, concretamente, se daba conta de como a lingua galega tiña que ser cooficial e pasaba a ser cooficial co español en todos os ámbitos, e particularmente no artigo 15º se facía mención á presenza da lingua galega no ámbito escolar en convivio coa lingua española. Non era posible, en canto legalidade se refire, unha presenza exclusiva do galego dada a normativa legal maior, é dicir, a Constitución española naquela altura. O Estatuto de Autonomía na man, a galeguización naturalmente tiña que avanzar moito, e collíase ademais nun momento en que si se entrega, si se adquire a conciencia cívica, a conciencia política e dignidade democrática suficiente aos falantes nun 80% ou máis nun 80% falaban galego. É unha circunstancia absolutamente distinta da que vivimos actualmente, non? Que é cobrar dignidade dunha lingua cando na xente nova non chega a un 20%. Ao cabo destes anos, o que estamos a ver é que a semente conseguiu algo inédito, que é crear novos falantes nas cidades. Para mí o percorrido de Semente, se falo disso, emocioname porque foi moi... Eu que non sei del género super optimista, para mí superou todas as miñas expectativas. O sea, que esa semente aquí, que esa en Trasancos, que esa en Vigo, e que todas as crianzas vivan algo con naturalidade, con normalidade, sin sentirse especiais, sino como algo normal, para mí superou todas as miñas expectativas. Ao longo da última década, o certo é que podemos facer un balanzo moi positivo con respecto á semente, non? Por unha parte, aumentou o número do alumnado.
En segundo lugar, tamén aumentou o número de centros educativos por todo o país. Por tanto, vemos que as familias non continúan a ter a necesidade de construir novas sementes. A dificultade que enfrentamos no inicio e que continuamos a enfrentar, eu penso que é a mesma, que é, digamos que unha desconfianza por parte do noso sector, do noso público obxectivamente interesado, que podría ser o público galeguista, entendido amplamente, que continúa a desconfiar bastante do proxecto da semente por non estar inserido na categoría de público, non? É moi difícil ter folgos, forzas e cartos para abordar isto nun moi curto tempo. Necesítase moito traballo e moitas socias de base que traballen, que teñan tempo para traballar. Agora mesmo, a grande maioría da xente que está procurando un local e facendo que isto subsista son nais e pais, entón o tempo é limitado, as forzas son limitadas e quedan poucos perfis activos, digamos, como a min, que non teñan crianzas aquí. Os meniños que acudían a esa escola eran ou saían tan ben ou tan mal preparados como se asistisen a calquera outra. Onde estaba a diferencia? Pois creo que eran meniños que para nada sentían que o idioma que traían da casa fose dialecto, etc. Que había aí un plus na escola da Irmandade que se notou a posteriori cando no período republicano algúns dos antigos alumnos destas Irmandades formaron parte de diversos colectivos, diversos sectores do tecido societario na Coruña, republicano, progresista, de ideas avanzadas e tal. E algún deles incluso chegou a pagar coa vida ese perfil, ese compromiso, porque foi víctima da barbarie fascista, claro. María Miramontes e Ánxel Casal, os dous impulsores centrais das escolas de ensino galego, representan moi ben dúas das tres caras da represión e do que implicou a queda democrática. Ánxel Casal, alcalde nacionalista de Compostela, asasinado en agosto de 1936, María Miramontes, exiliada, e que representaría esa segunda desas tres caras da represión. A outra cara da represión sería ou estaría protagonizada por aquelas e aqueles que foron obrigados ao silencio, que foron reprimidos e reprimidas de distintas formas e maneiras, aínda quedando no propio país, non puideron facer máis que prácticamente sobrevivir e contribuir á reconstrucción do galeguismo unhas cantas décadas máis adiante. Non só axudamos a manter a lingua nas crianzas que xa son galegofalantes, que xa son crianzas que veñen de familias preocupadas pola situación da lingua, senón que tamén nos achegamos, grazas ao noso proxecto, non só respeituoso coas crianzas e coa evolución de cada crianza, achegámonos a familias que eran, en principio, castelán falantes, e que mudaron a súa lingua para entrar no proxecto e que mudaron a súa lingua para falar coas súas crianzas. Polo cal, eu penso que iso é superinteresante e supernecesario, non? Que non só axudar a manter a lingua nas casas nas que xa se fala en galego, senón que tamén, pois, axudar a que haxa persoas que reflexionen, que dean o cambio e que vexan que isto é necesario para manter a nosa lingua, a nosa cultura e a nosa identidade. Son proyectos que no nacen de la casualidad, sino que nacen de la preocupación popular por la recuperación de la lengua. Y somos conscientes de que en muchos casos las icastolas o semente, más allá de lo que ofrecen con su proyecto, se pueden convertir en motores que arrastren al resto del sistema educativo. Nosotros en Euskal Herria eso lo hemos visto de manera muy palpable, y además de lo que nosotros hacemos es lo que hemos hecho que otros hagan, ¿no? Yo creo que eso es un elemento muy importante. Consideramos que a semente pode ser unha peza chave na mudanza de políticas lingüísticas globais e igualmente para consolidar unha comunidade forte que poida exercer presión sobre as normativas actuais e desa maneira mudar o estatus legal da lingua que pase por facelo necesario, que é o obxectivo último, non? Que a nosa lingua sexa realmente necesaria para a vida.
La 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 la. E digo agora, amigas, e digo neste presente, construímos a nación cas palabras da semente. Ai la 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 ai la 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 ai la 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 ai la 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 la.